ambos os dous equipos. Nos xogamos moi ben tanto en ataque como en defensa. Xogamos como un verdadeiro equipo, unha selección. Moi intenso, donde ningún dos dous equipos fomos capaces de romper con dinámicas positivas durante os primeiros 22 minutos. Simplemente non supimos gestionar ben o final da primeira parte e fomos con 4 goles abaixo de descanso. Por outra parte, salimos enfadísimos na segunda parte, fixemos un parcial de 5-1 e fixemos entrar outra vez no partido e nesta parte sí que gestionamos mellor o final do partido e a pesar das adversidades, pois fomos capaces de levarnos os 2 puntos.